Tras reunirse coas Federacións de Xustiza da CIGA e da UGT, o BNG de Noia levará a pleno unha iniciativa solicitando a mellora das condicións dos xulgados, ben sexa a través da rehabilitación integral do actual edificio ou do traslado das dependencias xudiciais a unha nova sede. Piden a realización dun informe por parte dos servizos técnicos que determine as necesidades e requisitos que deben reunir os xulgados para garantir o seu bo funcionamento. En paralelo a este proceso, solicitan o traslado temporal de parte da documentación almacenada no rexistro para evitar o seu deterioro derivado das filtracións de auga e liberar espazo mentres non se adopta unha solución definitiva. Creemos que ou ben ten que haber unha rehabilitación integral ou outro tipo de solución como podería ser mobilizar os xulgados de Noia cara a outra localización que si sexa a idónea. A nosa intención é que os servizos técnicos fagan un documento, un informe sobre cales son os requisitos que deberían de cumprir as estancias dos xulgados de Noia e que sexan estes servizos técnicos os que digan cal é a solución máis axeitada. Os nacionalistas trasladarán o asunto tamén ao Parlamento galego a través da súa deputada Rosana Pérez, quen denuncia non só os problemas que presentan as instalacións, senón tamén a falla de persoal nos xulgados de Noia, que prestan servizo a unha poboación de máis de 27.000 habitantes. E non nos estamos a referir só as condicións físicas do edificio, que efectivamente son unha parte moi importante, sino tamén a falta de persoal destas instancias xudiciais. Polo tanto, nós, a raíz destas queixas e a raíz destas entrevistas cos sindicatos, temos coñecemento de que a situación é xa límite en instancias xudiciais como esta de Noia e, polo tanto, nós imos presentar no Parlamento galego unha demanda para que de inmediato, a maior brevidade posible, se poñan as condicións para que isto poda mellorar. Cando menos transitoriamente hasta que se busque unha solución a máis longo prazo que efectivamente terán que dirimir os técnicos si o acaído sería, pois, ao mellor outra ubicación dentro do Concello de Noia. Dende o BNG consideran insuficientes as obras que se están a executar no marco dun plan autonómico de infraestructuras xudiciais, posto que suporán apenas un lavado de cara para as instalacións.